A Deputación de Ourense puxo en marcha unha nova edición de Pazolandia, o gran espazo lúdico e familiar do Nadal, que este ano chega cunha programación renovada e importantes novidades pensadas para ofrecer unha experiencia máis completa, inclusiva e segura a todos os nenos e nenas da provincia. Ben, pasei o primeiro día moi ben. Vimos co Concello da Arnoia, vimos 60 personas, 40 e pico nenos, moi ben. Está bastante ben. É a primeira vez que vindes? No, eu creo que desde que se abriu Pazolandia, desde que existe Pazolandia, o Concello da Arnoia, pues, está vindo aquí cos nenos. Algúns ahora mismo xa son pais e traen aos seus fillos. Como todos los años, no defrauda, muy bien. Venimos con los peques y estamos muy contentas, la verdad. Sí. Vais a venir algún outro día? Pues mira, hoy hemos venido con el ayuntamiento, con Muiños, como todos los años. Venimos en autobús, disfrutamos un poquito de las instalaciones y luego nos dan un bocadillo y un agua y genial. Y a lo mejor otro día pues vendremos con las peques otra vez. Entre as principais incorporacións desta edición destaca a atracción King Joker, cun sistema de cinco gaiolas para o público en movimento circular e unha altura máxima de voo de 18 metros, así como un mural conmemorativo de Lego, unha peza única creada con motivo do 30 aniversario de Pazolandia con máis de 56.000 pezas. Súmase tamén un circuito de coches tolos eléctricos, con rodas traseiras deslizantes que permiten derrapes controlados. E un labirinto infantil de Halloween, adaptado para os máis pequenos como primeira experiencia nun espazo temático de carácter lúdico terrorífico. Bien, divertido. ¿Cuál es la atracción que más os gusta? Xogos. Os videoxogos. Os videoxogos. A mí me gusta a colchoneta de Mario que estará. É moi divertido tamén, pero tamén en as motos tamén eso non está tan mal en esos videoxogos, que reventei a un con un 2-1 cos xogadores das leyendas. É a primeira vez que vides ou non? Eu sí. Pues que a min é a segunda vez. E que che parece? Mellor ou peor que o ano pasado? Mellor, pero máis mellor do que pensaba. Estamos haciendo un mosaico de Legos que va a ser prácticamente la imagen de Pazolandia. Lo del niño y todo Pazolandia detrás. Y bueno, pues cada uno tiene que coger una placa de 8x8 y vas cogiendo las piezas que te van marcando en el papelito y tienes que montarlo y luego se lo das a estos chicos y te lo ponen ahí. Ah, sí. ¿Y te gustan mucho los Legos a ti? Sí, llevo jugando con Legos desde los 2 años. Mi primer Lego fue un tren de Lego de alta velocidad y lo recibí cuando tenía 2 años en Navidades. Ah, muy bien. ¿Y ahora también sigues haciendo Legos? Sí, justo este año me han traído varios Legos que son entre ellos una base espacial y un cambiador para un coche de Fórmula 1 de Lego. Celebrarase unha sesión específica de Pazolandia Inclusiva o día 3 de xaneiro pola mañá, sen ruido ambiental, dirixida especialmente a nenos e nenas con TEA. A programación complétase con obradoiros sensoriais como Xogo de Fíos, unha proposta creativa e inclusiva que promove o tacto, a imaxinación e o recoñecemento das diferentes capacidades das persoas. Tamén haberá diferentes sorteos en todas as sesións de Pazolandia.